Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Benvidos a Tanto Gusto. Estamos hoxe no restaurante Os Carrizos ou na tasca típica Os Carrizos aquí en Padrón con Carmela González, que é a súa propietaria. Ti reivindicas sempre o de tasca típica. Sí. Claro, porque se dicimos bar é unha cousa, se dicimos restaurante é outra. É outra. É que non somos nin unha cousa nin outras. Estades moi ben situados en Padrón. Empezamos por aí. Estades moi ben situados, porque sodes moi fáciles de localizar. Sí, estamos cerquiña. Na carretera xeral. Na carretera xeral, vésenos bastante ben. É un local que, como leva tantos anos, pois... É a Tasca da Parra. A Tasca da Parra da toda a vida que hai uns anos pecharon un pouco o que era a parte exterior para poder disfrutar verán e inverno dese espacio, pois ese de toda a vida, eses son os carrizos. Que os carrizos son... paxariños pequenos. Son paxariños pequenos. Paxariños pequenos que anidan nos toxos. Fan o niño nos toxos. Hoxe fixaxesme moi feliz, Hoxe, é que eu, claro, foi sentarme e ver esta señora empanada de millo, que xa eso é luxo, pero aínda por riba lle digo a Carmela, e de que é? E me di zamburiñas. Xa, apaga e vámonos. Eu xa podo quedarme con isto. Fala ti. Claro. Fala ti. Aquí elaboramos prácticamente todo. Todo non se pode, se non todo non se pode, unha fábrica, claro. Preparamos as carnes, facemos os adobos. Hombre, evidentemente non vamos a matar, non facemos nosa matanza, pero o resto da elaboración faise toda no local. Pero, por exemplo, o pincho moruno, facedes vos todo o adobo? Claro, pinchos moruno, zorza, todo que leve algún tipo de adobo, todo se fai aquí. O sea, as elaboracións fanse todas aquí, non é comprado xa feito. Claro, co cal, o pincho moruno dos carrizos non se parece a ningún outro. Claro. Efectivamente, a zorza tampouco se parece a ninguna outra. Insistimos nesa cociña tradicional galega. E unha mostra da cociña tradicional galega ou a mostra absoluta da cociña tradicional galega é o caldo. O caldo galego. Caldo galego que é o plato que ti me dicías antes, un pouco en broma, un pouco en serio, me dicías, é o que máis se vende no mes de agosto. É o que máis se vende. Por increíble que parezca, diste, bueno, fai calor, está un tal... Pois caldo galego. Caldo galego. Porque claro, é o que lle chama máis a atención a xente que non é galega. Claro. E incluso algún galego tamén. Porque ti se vives solo, preparaste unha pota de caldo. Pois entonces, velo comer aos carrizos. Que vaiche saber igual que se o fixeras ti na casa, porque eu manteño a receta que me dera, bueno, como yo vía facer a miña nai na casa de toda a vida. Entonces, unha persona sola ou dúas personas sola que estás na casa, non o faz na casa. Non, porque se faz un bo caldo, tes caldo 3 meses. Efectivamente. Claro. Porque eu acordo, agora últimamente, falando así, cando falaba así con miña nai, claro, agora, pois xa está a muller máis sola, xa lle marchamos máis da casa. Claro, para ela fai unha potiña, pero non sabe igual, porque ti un pequeniño non lle vas a botar a mesma cantidad de cousas. Porque para isto, que ao final o que se sirve é o caldo. O caldo, verdura, pataca, non se levará fava ou... Fava e repolo, repolo e pataca. E pataca. Claro, isto é como un caldo que se prepara, por exemplo, para unha paella ou para unha fideuá. O importante non é case o que haya no plato, sino todo o que levou o caldo para ter ese sabor. Claro, que nós cando facemos o caldo, aquí cando se fai o caldo faz cocido. Claro. Pasa que ti despois ao cliente sirveslle o caldo, pero aquí leva as 3 carnes que se lle botan ao caldo, ou que eu lle boto ao caldo. Que ave, o sea, polo ou galiña, se tes, porco, salado e carne de ternera. Carne de ternera. E un trociño de unto tamén. Claro, eso xa falamos que é para quitarlle así, para darlle ese saborciño que colle o caldo. do caldo. Pois este é un dos clásicos e un dos éxitos do restaurante Os Carrizos aquí en Padrón. O caldo, unha boa cunca, aquí se ve unha boa cunca de caldo, Isto en agosto debes de acabar, como che veña un día de calor, sudando, pero a gota gorda.
Empanada de millo de zamburiñas. Ten unha pintaza. Faise algunhas veces faise de outras cousas, pero bueno, normalmente agora estamos facendo zamburiñas. Fala, por exemplo, de que? Pues, aquí tamén se suele facer de xoubas, cando temos xoubas. Sí. De berberecho, a de berberecho máis que agora últimamente se faise por encarga. Claro. Porque, bueno, subeunos moito material, o berberecho agora está está imposible, entonces fagua, pero baixo encargo. Claro, é que o berberecho tens que subir o prezo da empanada a algo que pode ser prohibitivo, porque a cantidad de berberecho, que é tan pequeniño normalmente, porque con mexillón aínda podes trampear máis porque as pezas son máis grandes, é máis barato, pero o berberecho que é tan pequeniño, para facer unha empanada podes ter kilos e kilos. Claro, leva e despois, claro, se compras tens que comprar un berberecho decente para que che salga unha vianda, eso, sí, se fai de berberechos, pero por sobreencarga, senón... Claro, isto era un pouco tamén o que falamos sempre sobre os carriços, non? Que aquí o que importa é o produto, é a calidade e o cliente. Entón, o que non podes é ter unha empanada que che sala o kilo a 35 euros ou a 40 euros, que os clientes non van a poder acceder a ela, e para meterlle un berberecho malo, é mellor facela de outras cousas. Por exemplo, neste caso de zamburiñas, eu particularmente aposto máis pola de zamburiñas que pola de berberechos, pero é un gusto personal. Fala ti. Sí, fago eu. Fala ti, con millo, con... Leva millo e un poquinho de fariña de centeo para que liga a masa. Para que liga a masa. Quedaría moi aberta. Eu, isto non me podo resistir a probalo. A base que son zamburiñas e cebola? Sí, cebola e zamburiña. Cebola e zamburiña. Faise un rostrío de cebola. Sí. E a zamburiña. Eu xe iba de lambón e collí un cacho demasiado grande e estaba a pensar, como me metas isto na boca non vou poder falar con Carmela máis. Entón, que boa pinta ten isto, por favor. Que a parte de abaixo blandiña e de arriba moi torrada. E co sabor da empanada de millo non se parece a ningún outro sabor. A parte de hai que ter en conta unha cousa. Bueno, sobre todo esta zona de por aquí, porque moita xente confunde a empanada galega. A empanada galega desta zona foi sempre de millo. O sea, antigamente non había fariña de trigo. O sea, había, pero só a comían os ricos. Claro, de toda a vida. Entón aquí sempre se fixo de millo, que era a fariña que tiñamos. Yo que lle dicía a Carmela cando presentaba o plato, antes, que lle dicía, e o traballo que leva, porque o trigo, aínda que hoxe en día hai moitos adiantos, se pode facer máis cómodamente, pero o trigo podelo estirar con rodillo, é máis fácil. Pero isto, máis mal que ben, tens que ir poñendo un pouco como cadre, e que de uniforme, que non queden partes... Sí, eso vai sobre todo no amasado, Tens que amasar moito para que che quede a masa ben... Está deliciosa, deliciosa. E despois, como postre, presentades unha tarta de queixo fresco. Unha boa tarta de queixo fresco, vese o que é o grosso da tarta, parece case unha mousse. É que... Está aí a medio camiño. Sí, a medio camiño, entre tarta e mousse. E mousse. Non leva unha base, que eso tamén hai moitas tartas que o levan, claro, todo depende das calidades. Unha base de galleta, que hai tartas que levan unha base de galleta casi a metade da tarta. Son uns mazacotes aí, non, levan unha base pequena de galleta, e despois por riba a súa mermelada con unha xelatina, e uns frutos vermellos, que tamén, isto creo que son arándanos. Arándano, leva un poquinho de arándano, frambuesa, leva frutos silvestres. Bueno, isto é dun señor, sentarse na mesa para comer e despois tomar un cafeciño, un chupitiño. Iba a decir, é que tienes de o café, claro, iba a dicir eu, o que me falta agora é un chupito, e despois de meterme entre peito e costas. Sí, porque aquí os chupitos traballamos, pero nos traballamos de aquí. Da zona? Sí, traballamos a ervas, café, bueno, e a blanca para os máis arriesgados, claro. Tostada, e despois, bueno, se tes algún amigo que che fai o que chamo experimentos, que os das despois aos amigos tamén. Claro, tamén non é algo que comercializas. De limón, de menta, non, eso é para, oi, mira, teño que me trouxo un amigo tal cousa, proba. A parte de auténticos alquimistas hoxe en día. Sí, algún xa demasiado, algúns demasiado, pero bueno, as normales son ervas, café e tostada. Estamos nos Carrizos, en Padrón, aquí ao ladiño. Estamos a medio camiño entre Arousa e Compostela. É faciliño de chegar. En 15 minutos, calquera día poden estar aquí desfrutando como uns señores destas maravillas que prepara Carmela. Ahora que chega o inverno, cal é así o plato forte?
Como volvas a decir o caldo, claro, no caldo, no inverno ten máis sentido. Eu, por exemplo, se viñera aquí un domingo de chuvia, que mellor que empezar unha comida cun caldiño, non? Digo xo, aunque parezca que tal, que non é cando máis se vende no inverno, Non. que é no verán, pero E o bueno. cocido, si, no inverno, ou nas épocas de... Nós non traballamos o cocido. Si tes unha serie de xente que se cho encarga, Claro. si se lle faría, pero por norma non se En traballa. entroido, supoño, Claro, que cando máis a xente... non se suele traballar porque é unha cousa que tens que traballar sobre encargo. Normalmente a xente faino así, nos últimos Sí. anos faise Sí, sobre... porque Claro. o cocido telo que facer no momento. Non é como o caldo, que o caldo telo feito, xa está, pero o cocido, se non o faz no momento, a carne despois non sabe. Non, Non é unha cousa que poidas ter e requentar, non sabe. non, o chourizo requente, a carne- a carne de porco, a carne salgada requente, a galiña empeza como a abrir toda... Non ten ningún... Nin aquí tampouco hai, moito movimiento de cocido, Ademais, por exemplo, o cocido a min gusta a carne salada curada, Ajá, vale, sí. porque como realmente sabe Claro, o cocido. claro. Si traballas carne fresca, salada, Claro. por decirlo de alguna forma, Sí. pois xa non sabe igual, pero bueno, por encargo si, senón... Bueno, entón, pero o inverno... Pero inverno máis ou menos mantemos a mesma carta. Sí, pero digo, que máis, que solicita Que máis o... solicita? Síguese solicitando os pementos, aunque nós aquí advertimos que non os hai. Non sei, claro. Porque cal é a época do pemento, A máis ou época é menos? sobre mediados de maio hasta outubro, todo depende moito do tempo. Bueno, pois a xente que tampouco sexa tan tiquismiquis, que son 5 meses os que hai que estar sin No, pemento. pero o problema non é iso, o problema é que che chegan aquí pedíndochos porque ellos deron en outro lado. Claro. En enero, Claro, por exemplo. pero ou son de fora ou están conxelados, non? Evidentemente. Claro, Aquí non hai, claro. pero bueno, siguen vendendo, entonces a xente sigue demandando pementos. Pois aquí que non, hai. aquí se non hai pementos é que non hai pementos porque non os hai en padrón, entón que vamos facer? Claro, Pois no inverno, quizás se tire máis a xente o mellor as carnes. que tamén tedes moi boas carnes. Sí, traballamos Secretos, secreto, pluma, ibérico, ibérico. ibérico, de porco De ibérico, porco ibérico. entrecot, chuletas, Chuletillas. chuletillas de cordero. Que ricas son as chuletillas de cordero. Esas sí que non son da nosa terra, aí xa non podemos Bueno, decir que son de aquí. Pero a calidade é boa. Sí. E aparte sempre che honra que digas, mira, eso non é daqui. Eso sí que non é daqui porque aquí non, o noso si está moi bo, pero para chuletillas ten certo o mellor saborcillo Bravío, fuerte, ¿no? claro. Sí, Entonces, nos traemos las de fora, da zona de Burgos. Pero o polvo sí, O polvo sí Sí, que o é polvo daqui. sí é noso, Que eso eso tamén sí. é moi importante. Que se non. Entón sería máis as carnes, non? Sí, queda así. Quizás a xente, pois, no inverno tira algo máis, o mellor, máis consistente. Claro. Que sí. E non falas de peixe porque o peixe vas un pouco en función do que hai na o peixe praza. nos, cando chega o cliente, recomendámoslle, pois hoxe temos, non sei, pois salmón ou lubina ou xureliño pequeno, Xureliño pequeno, que rico. Que Eu como ata a cabeza o xureliño pequeno. cando hai daqui da nosa zona Sí. tamén o traigo. Iso vai un poquinho en función do mercado. Do Xamón que asado compres. tamén tes. Tamén temos xamón asado, que é xamón que asamos aquí, evidentemente. Despois preparamos Volvemos un pouco que me falabas antes de que os adobos, Sí, todas todo esas eso se cousas. fai aquí. Porque claro, o xamón asado, non sei, o mellor me equivoco, é simplemente, porque nunca o fixen. É simplemente meter o xamón no forno ou leva Pero un non, nos aquí botamos, leva a súa guarnición, Claro. que despois preparas como salsa, que é que lle Claro. preparas por encima. Leva legumbres, leva zanahoria, leva pemento, leva puerro, leva tomate, leva cebola, leva allo, leva un pouco de todo, un pouco de legumbres, e aí asas o xamón. e despois con eso E despois con triturase eso, todo. triturase todo, e co que se presenta na mesa, a ca salsa. E así está delicioso. Sí, a verdade que sí, que está moi bo. Pois a proposta de hoxe daqui dos Carrisos en Padrón, insisto, é moi fácil de chegar. Si ves a zona da Arousa, nada máis casi entrar en Padrón, xa o tes. Si ves de Compostela, pois cando xa pasas Siria, Flavia, tal, toda esa zona, tamén xa o tes. É o de sempre, aquel que estaba, que tiña as mesas de cabiña, ca parra en riba, pois agora non ten, sigue tendo parra en riba, pero está simplemente pois acristalado, pero é a mesma sensación, é a mesma sensación de estar nunha tasca. Sí, porque mantemos o que é a idea original mantense. Iso é bueno, non perder... Tratas de, de acondicionalo para que o cliente este un poquinho máis a gusto, pero bueno, mantemos a raíces, por decirlo de alguna forma, do local. É bo non perder eso, a esencia en calidade e en espírito do local. Sí, tratamos de telo igual. E xa que temos un caldo, temos unha empanada deliciosa
pero deliciosa, de millo e zamburiñas, e unha tarta que máis que unha tarta, case unha mousse de queixo con froitos do bosque. Optachedes neste caso por un viño blanco, que é unha opción, un viño blanco clariño, e que é o mellor para... Un ribeiro. Un ribeiro, para que brindemos. Un ribeiro de Orense. Carmela, tanto gusto. Tanto gusto. Tic, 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 tic.